Esa rapaza tens que ver como te mira. Creo que nos gustas vai e saca a bailar. Colla da cintura porque te xo rei da pista. E dille que non pare de bailar porque non. Estamos no Garufa, grabando parte do videoclip. Escollimos esta sala porque nos parecía quizáis unha das máis bonitas que vimos aquí na cidade da Coruña, que era onde queríamos gravar. E, bueno, estamos moi agradecidos e moi contentos polo ben que se portaron connosco, polo ben que se portou o Pepe, polo moito que nos apoiaron. E a verdade é que é unha auténtica sala de puta madre, o sea, xa queda dito para a organización que queremos vir a tocar a sala Garufa, queda dito. Teño un solo, levantarme ás 8 da mañá, isto debería estar prohibido por a Constitución. Un saludo para a familia Caballo Rock and Roll. Te sigues bailando, xa se está facendo a día. Onda discoteca di que... Eu sei que María José sinte debilidade por mí. Entón yo te iba a preguntar, en tu casa ou en la mía? María José máis eu temos grabado xa uns cuantos cortos xuntos. A verdade é que normalmente sempre nos saen ben, todo hai que dicir, que sí, sempre nos saen ben. E nada, conocemos desde fai moitos anos, é unha fantástica profesional. Donde están eses que me los papo? Donde están? Son un grupo moi majo, pero non teñen visión de futuro. Se me ven a min de hipster non teñen moita visión de futuro. Eu o único que vin foi por unha foto de WhatsApp que me mandou Alicia, a camisa, e xa dixen, madre mía, que me ten... Por favor, encende a luz, encende a luz. Así como considero que teño ritmo, tamén considero que podo ser moi... moi arrítmico, que me resulta bastante fácil ser arrítmico. O do baile non, o baile saleu así, o que sei. Son eu así, moi especial, o que sei. Sonrisa desabrocha a camisa, non tes pelos no peito, pero eso da igual. Podes seducila imitando a... Bueno, eu tampouco vim bailar tan ben de momento, O sea, tampouco vamos aquí a... Tal que eu non a vi... non a vin bailar tan ben, só... É que eu non o vin, eu eso non o vin, e se non, desmiéntemelo. Logo facemos un merengue os dous aquí. Selección. Eu teño un can que escribe poesía, que bebe só nun día 2 botellas de ron, que pasa a súa semana fumando marihuana e soña con montar un grupo de rock and roll. Temos unhas sensacións moi boas, hai un equipo que é cojonudo e aparte temos uns actores de primeira, como o Depor. A verdade é que non esperábamos tanta xente traballando así alrededor nosa, pensamos que iba a ser moito máis familiar, pero a verdade é que é moi ben, porque pronto collemos confianza con todos os membros do equipo e ben, o único que nos sorprendeu igual foron as luces que dan moita calor, pero polo resto todo ben. A verdade é que fainos mellor que calquera de nós, o sea, el é o personaxe principal nesta canción, neste vídeo e en todo. Vamos a ver, eu son campechano, como o rei, eu son de pueblo, sabes, son de Arzúa, me pintan estes pailás de hipster, é de que van, pero vamos a ver, hombre. Eu teño un can que viste de moderno, que pon gafas de pasta... Bueno, ao principio costounos un pouco porque somos moi tímidos os tres e a verdade é que temos moita vergonza. Para a cámara, Dani. Estaba viendo ahí la costa. Mauro Silva, selección! Eu veño vestido de diario. Cric. Non sei. Cruzámonos na rúa con cara de princesa, mirachesme pros ollos. No,
Non nos coñecía, pero o primeiro que fixen foi buscar en YouTube a ver se había vídeos ou polo Facebook ou en calquer lugar, e bueno, xa non tiña dúbidas, pero cando os escoitei xa dixen teño que ir. É moi dura. Ao principio costoume moitísimo compartir con el os momentos porque era innatural. Tampouco me sinto tan despreciado, nin tan rarito, non te crees? De que non, eses movimentos tan, que eu dicía, como unha persoa pode facelo tan mal e que nin aposta, Se te gusto e me queres, vale, se non... Pero bueno, logo solucionoulo un pouco aí, intentou facer uns pasos de merengue que el pensa que se lle dá ben. Merengue. Pero vamos, que non é nada, non se lle dá nada ben. Está sobreactuando. Eu estou na miña salsa, ou seja, podo ver un pouco do funcionamento que hai detrás das cámaras diante. Eu por non estar ali metida nunha oficina ou tal, ou que sexa. Non o vou desvelar. O que pasou despois queda para... Xeral ben, estou moi contenta. Sin embargo, a miña autoestima quedou un pouco baixa porque terme que meter no papel de estar ás 7 da mañá con 10 copas e que non hai ningún tío que me saca a bailar e ainda encima o que me saca a bailar non dá unha e logo intento... Bueno, menos mal que ao final liguei con... Non o vou desvelar. Cruzámonos na rúa con cara de princesa, mira... A roupa para este videoclip conseguimosla en Vintage Coffee, sobre todo as camisas bastante estampadas para o protagonista e para o cantante do grupo. Despois tamén colaborou con nós a tenda de roupa O Vestidor de Arzúa, que cedeunos o top negro que leva a protagonista, que lle queda estupendo, que combinamos con unha falda estampada de flores, que creo que tamén lle queda moi ben. Bueno, porque a min todo me queda ben, sabes, eso ben así. As gafas conseguímolas en Óptica Aval, de Arzúa tamén, e son as típicas gafas de hipster, que era o look que queríamos conseguir, e son as Club Master de Ray-Ban, que aquí o modelo, que lle quedan estupendas. Conseguimos o look, creo eu. Es la primera vez que estoy en un rodaje y la verdad que me sorprendió muchísimo, hay muchísimo trabajo detrás. A ver, lo más difícil fue porque en las escenas se suda mucho por los focos y así, y lo más difícil es eso, mantener la imagen sin brillos y tal, pero la verdad es que súper bien. El de la chica fue un maquillaje más complejo, pero estuve buscando en fotos maquillajes que le podíamos hacer, estuve comentándolo con la estilista Alicia para compaginar un poco con el vestuario, la verdad que súper bien. Sí, tuvimos un dilema con la barba porque no sabíamos si hacerla como una ilusión óptica, pero al final decidimos dejarla, pero decidimos perfeccionarla para que no se notara tanto. La verdad yo creo que ha sido un resultado perfecto y muy bien. El pelo también se lo hemos modificado un poco, pero súper bien, la verdad. No, me encantaría trabajar en esto, sería perfecto.